Bueno, moi bo día a todos. Tremendo papelón que me toca ahora intervir despois do mestre Beiras e despois desas verbas que me acaba de dedicar. Eu son David de Manzaneda, o meu nome é David Rodríguez Estévez, son ex-alcalde, aunque algún ainda me quería ter de alcalde agora. Alcalde do meu povo, músico, cooperativista, labrego, son bombeiro forestal e son pai tamén. E a partir do día 25 de setembro, pois espero ser, xunto con Luís Villares, de presidente da Xunta de Galicia, acompañando a Ángeles Cuña, a Eva Gutiérrez, a Xosé Manuel Pérez Bouza e a moita xente que está na lista. Espero ser parlamentario e botar unha mao para impulsar as políticas que racharán con anos de desgoberno do Partido Popular no noso país. Como músico, pois pensei que sería caído comezar este meeting dedicándolle unha canción a Núñez Feijóo. Pero os Cuchufellos, que é o grupo no que eu toco, non temos ningún narco corrido así ensayado. Polo que o único que lle podemos, o que lle podo dicir no que a música se refire é que vaya que a música a outra parte. Como cooperativista, creo nunha economía no que primen as persoas e o fin social sobre o capital, a promoción da solidaridade interna entre os traballadores e as traballadoras e, por extensión, co resto da sociedade, o compromiso co desenvolvemento no local. Como bombeiro forestal, volvín a ingresar outra vez no servizo este xoves, o día 8, se levaba 6 anos en excedencia por ocupar un cargo público. E no meu regreso, pois observo con raiva e impotencia e preocupación que o servizo está nun estado de desmantelamento inimaginable a favor das privatizacións das empresas amigas do señor Feijóo, que despois lle pagan as campañas. Como candidato número 2 de Marea pola provincia de Ourense, logo de chegarme outro día ao Val de Monterrei a ver un lume que estiven apagando eu no ano 2005, solo 11 anos despois, e despois de observar que non se fixo absolutamente nada nese monte, non podo parar de pensar nas compañeiras e nos compañeiros que estes días están a loitar para entrar lapas ao longo de toda a provincia. Dende aquí quero mandar azos e forzas a esta xente. Darlle forzas para que baixen o pallastro con raiva e que pensen que outro tipo de xestión forestal vai a ser posible a partir do día 25 de setembro con Luís Villares de presidente. Por último, quero falar tamén como pai de dúas nenas, non quero caer en sentimentalismo, tampouco facer frases efectistas, como fixo como la niña de Rajoy. Penso que as miñas nenas son reais, nenas que viven e medran e xogan no rural, que van a un colexio público e que son a semente do mañá como as nenas e os nenos do Carballiño. Para elas pido un forte aplauso, por favor. Decía días atrás ao pé da Burga, cando presentamos a candidatura de En Marea por Ourense, que non podíamos permitir ningún día máis na Galiza os continuos ataques do Partido Podre, como ben di o mestre Beiras, a nosa cultura e a nosa lingua, a prostitución dos nosos símbolos de identidade e a merma da nosa autoestima como povo. Únose ao anterior a emigración das nosas xoves, o ermo demográfico na nosa provincia, como ben explicaba Lucía, os ataques sistémicos que está sufrindo o noso agro, a nosa gandeiría, a nosa contorna natural, xunto co noso patrimonio natural e inmaterial. Fai falta un día inteiro para enumerar as desfeitas de Feijóo durante estes últimos 7 anos. E somos conscientes de que outros 4 anos co Partido Popular no Parlamento de Galiza deixaríanos xa non na UBI, senón na morgue directamente. Está na nosa man revertir esta situación, mas para elo compre que enchamos de contido as nosas propostas, porque se a historia se trata, a nosa historia vamos a escribila nós. Din de nós os estómagos agradecidos do clan Baltar, este das mareas, son un perigo e unha ameaza para as institucións. Segundo os datos do Instituto Económico Ourensán, dependente da Diputación de Ourense do Norde, o Concello de Manzaneda foi o 5º concello da provincia en xeración de emprego.
Din de nós os voceiros do Partido Podre que este das mareas vanos endevedar e vanos a conducir á ruína. Por iso, cando consultamos tamén os datos do INORDE, o Concello de Manzaneda leva 6 anos con débeda cero ás institucións bancarias. Ollo, con isto tampouco quero caer na demagoxia de Feijóo, que temos que cadrar os números. Se nos debemos de endevedar por un bon investimento que vai ser productivo e vai xerar emprego e vai fixar poboación, debémoslo de facer. Din de nós aqueles que en vez de corazón teñen no peito unha táboa de Excel, que esta da Marea non son quen de xestionar os servicios públicos. Por iso, mentre o señor Feijóo puxa a disposición de empresas, de amigos e familiares e xestión de centros, de xeriátricos e centros de día, o Concello de Manzaneda ten hoxe a única residencia de toda a Galiza que está xestionada polo Concello. Coa actual equipa de goberno, co novo alcalde que vai entrar o próximo luns, Félix. Dixeron de nós, aqueles cuxa moral se mide en hectáreas de monte queimado, que se da Marea só venden fume. Por iso, nos últimos exercicios orzamentarios da Xunta, investiu unha media de 121 euros por habitante en materia de servicios sociais. E os concellos galegos non máis de 45. Mentras tanto, alá arriba, na montaña, a nosa vocación foi a de poñer as institucións ao servicio das persoas, que é algo que o noso candidato Luís Villares está a demostrar estes días. E chegamos a un gasto de 650 euros por habitante. Como vedes, hai moitos que moito falan de nós, porque eles pouco ou nada vos teñen que dicir nestes momentos. As nosas propostas e a súa formulación atravesaron unha serie de fases ata que concretar no día de hoxe conforma unha sólida alternativa en clave de ruptura co desgoberno do señor Feijóo. Todo elo fixo de nós o que somos hoxe, herdeiros dunha tradición de esquerda que fixo apoloxía da derrota e creou a cultura de resistencia ao seu redor. Somos en setembro de 2016 o encello dun pobo que mama do delegado daqueles que dende o Monte Medulio, nas loitas sermandiñas, nas loitas forais, no Monte da Edreira de Chandrexa de Queixa, deixaron semente de vencer. Hoxe, sen medo e arroupado con vos, dígovos que desta vamos a vencer nós. E agora, deixo-vos que a candidata número 1 para a provincia de Ourense, candidata que vai levar por estandarte, levar as nosas propostas ao Parlamento da Galicia, unha persoa que pensa en galego, que fai cultura en galego para todos nós. Deixo-vos con Ánxeles Cuña. Moitas grazas.